presentar breve e someramente as persoas que estamos aí con nós, ainda que teño que recoñecer que en vez de facer unha pequena mesa redonda podíamos haber feito unha tabla moi grande redonda, porque a verdade é que vexo e temos a sorte que nos acompañan persoeiros que podrían falar da súa propia experiencia con tanta solvencia como a que pudera facer calquera de nós, pero en todo caso a idea é facer un pequeno repaso do que foi, bueno, pois, estes 50 anos para tres persoas de absoluta referencia. Creo que ademais é fundamental facelo, este tipo de reflexións colectivas, estes 50 anos de liberdade que o Goberno de España quixo poñer de manifesto, pois neste 2025, creo que foi un acierto fundamental, sobre todo nunha época na que xeopolíticamente estamos vivindo unha época de absoluto cambio. Estamos vendo un cambio de paradigma onde o cuestionamento sobre o que foi a época anterior a esa dictadura de 40 anos que nos arrebatou todas as libertades e, desde logo, nos tuvo absolutamente atados hacia cara a un inmobilismo. Creo que é fundamental poñelo en riba da mesa. E poñelo en riba da mesa, sobre todo, o traballo de moitos colectivos que hoxe aquí representados, en forma de fundacións, de asociacións, de organizacións sindicais, que estuveron traballando durante estes 50 anos para traernos dun xeito valente a donde estamos hoxe, que é un país plural, un país con liberdades consolidadas e un país donde fundamentalmente a igualdade como elemento de colofón desa arquitectura constitucional podemos presumir dela. Para iso, teño que dar as gracias, primeiro, á Fundación Luís Gilbert, que é a que está encargándonos un pouco de organizar estes coloquios, gracias Rogelio, gracias ao seu presidente, e, dende logo, gracias a Emilio Grandío, a Francisco Cerviño, a Tuco Cerviño e a José Antonio Pérez, porque nos acompañan esta tarde. Eu creo que a idea é que nos poñan de manifesto cal é a súa experiencia do que había. Hai que mirar para atrás para coñecer e ser capaces de cuestionarnos ou de poñernos en situacións no que estamos, e fundamental para comparar e dicir hacia onde debemos ir. E segundo, estes 50 anos que a morte do dictador se inician e ese proceso que foi tan rápido, convulso, pero que, dentro logo, 50 anos deu uns proxectos que son absolutamente envidiables, volvo a dicirlo, pensando na sociedade democrática da que hoxe estamos gozando. Por lo tanto, eu vou acalar a boca, vou ceder a palabra ao noso moderador, pero a súa vez membro tamén desta mesa, Rogelio Pérez Poza, que como sindicalista histórico e además neste caso é representante da Fundación Luís Gilbert, quero normalmente dar as gracias pola organización destes coloquios ou destes diálogos. Por lo tanto, moitísimas gracias a todos por estar aquí. Bueno,